Algunha vez vos preguntastes cal é o camiño do peixe ata que chega a nosa casa? Tele20 tivo a oportunidade de viaxar a Burela para coñecer o proceso de selección da merluza da man de Pablo, de Mazorra, a nosa pescadería de confianza. O primeiro paso é a chegada do peixe á lonxa. Toneladas de merluza son descargadas directamente dos barcos pesqueiros. Unha vez alí, comeza a poxa por facerse co mellor produto. O proceso de compra divídese en varias tandas onde concorren representantes de multitude de distribuidores. Pablo, da pescadería Mazorra, acude á primeira ronda adquirindo grandes cantidades de merluza coa finalidade de asegurarse o mellor peixe ao mellor prezo. O obxectivo de Pablo é dispoñer dun peixe de máxima calidade ao prezo máis baixo, algo que só é posible acudindo á primeira poxa de madrugada. Xa temos a merluza e agora é o momento de preparala para a súa distribución. As traballadoras de Pablo en Burela encárganse de seleccionala e conservala nas caixas con máximo cuidado. Isto é moi importante pois trátase de que o peixe conserve as súas propiedades durante o seu traxecto ata os distintos puntos de venta. Chegados a este punto, é o momento de viaxar. A merluza xa está preparada para saír cara aos seus destinos. Pablo conta con pescaderías en Chantada, Taboada, Carballedo e Vigo. Para levar a cabo esta viaxe, Pablo dispón de varios trailers que permiten o transporte de grandes cantidades de peixe, asegurando a súa perfecta conservación. O peixe xa está na pescadería Mazorra e tamén na pescadería de Icos, onde Pablo surte toda a sección. Para rematar, varias traballadoras profesionais ocúpanse de manipular peixe con máximo cuidado para asegurar o mellor produto ao cliente. Xa estamos listos. O peixe está preparado para ser mercado e cociñado nas nosas casas. Con isto, dase por finalizada esta viaxe, que en todo momento estivo supervisada por Pablo e o seu equipo, sen intermediarios, asegurando que o peixe vai directo do mar ao fogar.